Fernández Lores visitou esta mañá as obras do barrio de Cruz Vermella, que están na súa fase final. A praza situada na saída do Colexio Vidal Portela está prácticamente rematada, a falta de pavimentar o carril central, que nestes momentos dá servizo á maquinaria das obras. Xa se está a traballar nas rúas Álvaro Cunqueiro e Irmán Sobrino Buigas. A sensación é unha sensación diferente de máis espacio público, de máis calidade e que está valorado positivamente, non? Polos veciños, en principio, e pola xente que pasa por aquí, non? Unha obra que ten uns custos de 1.100.000 e pico euros e que está rematada en tempo, que, bueno, pues estamos contentos de como quedou o resultado final, non? O alcalde aproveitou para lembrar as obras que se farán a continuación. Todas estas obras teñen continuidade, non? A próxima obra na zona pues, será Pai Fernando Almedo, non? Porque se fixo a entronque de Casimiro Gómez coa Seca e Cruz Vermella e vamos completando, digamos, o entramado urbano da cidade incluídos os barrios con unha alta calidad urbana de, bueno, incorporación dos parámetros de accesibilidade, de boa iluminación, de mobiliario urbano. Nos vindeiros días pecharase a rúa ao tráfico para abrir gabias para canalizar os servizos. Permitirase o acceso rodado a servizos e veciños. O proxecto completarase ca beira rúa de Padre Gaite e a reurbanización da Praza da Castaña. Faltanos tamén rematar algunhas cousas, remodelar isto da Plaza da Castaña, se vai a quitar isto que non gustou e que se vai a facer pois, bancos de outro tipo e poñer todo a nivel, non? Mais ou menos. E despois tamén a beira rúa que dá ao Centro de Tecnificación Deportiva, que son melloras que están incluídas no proxecto e que aínda están sin rematar. Ca reforma realizada no barrio gañase espazo peonil con beirarrúas de máis de 3 metros. Ordénase o aparcamento nunha única beira da calzada e regularízase o mobiliario urbano. O tráfico a motor terá saída por Salustiano Portela Pazos cara á Avenida de Bos Aires.